Bueno, eu teño a convicción de que estamos a vivir un período histórico de final dun ciclo, non? Dun ciclo de longa duración e a diversos niveis ou dimensións. Un final de ciclo no sistema mundo, que un ciclo hexemónico da hexemonía norteamericana a partir do período de entre a Guerra do 14 e a Guerra Mundial Segunda. Por lo tanto, hai unha crise de hexemonía. Isto non significa que a hexemonía rematase, nin tamén que os coletazos da potencia hexemónica como dun enorme dinosaurio non causen estragos, pero desemboca nunha forma de caos sistémico, como diría Giovanni Arrighi, non? Pero que ao mesmo tempo é o final dun ciclo no proceso europeo de artellamento, de construción dunha Europa unida, como se dicía ao comezo, e especialmente final do ciclo que arranca do proceso de conversión da Comunidade Económica Europea nunha Unión Europea e, polo tanto, xa moi en concreto, dende o Tratado de Maastricht e os seguintes. Que o ciclo no que a formulación da Unión Europea, o salto de comunidade da Unión Europea, faise xa con uns esquemas tracexados dentro do contexto da fase do ultraliberalismo, que arranca de comezo dos 90, e da fase da crise económica que comeza nos 70 e con altibaixos desemboca na crise financiera de agora. Como ese deseño da Unión Europea, en vez de ser unha unión política, vai por diante a unión económica, e además a unión económica baseada primordialmente nunha unión monetaria, pois efectivamente que a crise financeira é un abalón brutal que pon en perigo de que se esbarrulle todo o edificio montado sobre o deseño da unión monetaria, do euro, etcétera, etcétera. É o final dun ciclo porque ademais eso non ten saída, a non ser que se muden absolutamente as políticas a seguir, combinando as políticas, o freo, ou os freos e o acelerador do vehículo. Por unha banda, a política monetaria, pero con un Banco Central Europeo que realmente financie os gobernos a través dos bancos dos Estados, e non como agora, e tamén a política fiscal e orzamentaria, pero non a base de eses corsés impostos de non déficit ou mínimo de déficit, co cual se está a facer unha política que convirte a crise nunha gran depresión da que non se pode sair desa maneira. Polo tanto, e iso fai esgazarse, lañarse mesmo o perigo de derrube das institucións da Unión Europea montadas sobre ese esquema. Un final dun ciclo no réxime político nacido no proceso da transición, que foi, polo tanto, unha fraude política, foi unha fórmula de transición dende arriba mediante a chamada reforma política, no canto dunha creda democrática, como reclamaba a cidadanía inmobilizada durante o tardo franquismo, e que instauran a segunda restauración borbónica e ese réxime está a apodrecer, está en proceso de descomposición, non hai máis que examinar o que acontece a distintos niveis institucionais, dende a magistratura, as cámaras parlamentarias, ao deseño constitucional, ao título octavo do Estado das Autonomías, que está absolutamente botado abaixo ou dinamitado dende o centro, e ou incluso pois os títulos fundamentais da Constitución, como o título primeiro, onde se un lee os artigos que fundamentan do sistema tributario, o réxime laboral, o réxime de empresa, o réxime de economía social de mercado, o Estado Social de Dereito, pois todo iso está fracturado e, por lo tanto, un réxime en proceso de descomposición. E, finalmente, iso tamén implica, pois, polo que xa dixen, un final de ciclo na autonomía galega, que ademais demostrouse que non foi capaz de contrarrestar os factores que neste contexto do proceso destes 30 anos pois iban en contra de que florecese realmente e de que fose útil e eficaz. As eivas conxénitas da autonomía no canto de un poder económico soberano ou un poder político, quero dicir, soberano onde o pobo galego fose suxeito político, aínda que se confederase ou federase a nivel de Estado español, pois, a parte das eivas de ser simplemente unha carta outorgada, as competencias están validadas de contido e o último asalto está a ser realizado polo que eu chamo a Brigada de Demolicións de Limpeza Étnica e de Ecocidio, incluso, que está instalada en San Caetano e que utiliza as institucións para todo o contrario do que era para que naceron. Polo tanto,
nese contexto, tanto a nivel de Unión Europea é necesario un cambio rotundo do modelo, canto no regime do Estado español compre unha creba democrática que efectivamente rompa co regime e que cree, constitúa ex novo o un novo regime político, un novo regime constitucional, e polo tanto eso significa que os cidadáns que son os titulares da soberanía política exerzamos como tais neste proceso. Esta é a miña visión das cousas. A desafección crecente da xente do común á política en realidade é unha desafección, un desencanto, unha frustración e, polo tanto, unha perda de confianza e de credibilidade no que é o aparato xurídico-político do poder, polo tanto, o aparato do Estado e as pezas do aparato do Estado que son os partidos, que son como pontes entre a sociedade civil e o aparato político-institucional para vehiculizar mesmamente a representación e levar adiante a vehiculización dos intereses, os dereitos e liberdades dos distintos segmentos da sociedade e da cidadanía. Iso que está absolutamente en crise. Por lo tanto, que é o que acontece? Si isto o metemos tamén no contexto da crise do réxime político como tal, non é só o descrédito das forzas políticas como pezas do aparato de Estado, que cada vez foron máis arrastradas nesa dinámica, sino que o descrédito do propio poder político na medida en que nesta globalización ultrafinanceira, cando se fala dos mercados, estás facendo referencia a unha plutocracia financeira, os enormes poderes que teñen os seus tentáculos como un inmenso pólipo por todo o sistema mundo, bueno, pois que son poderes que marcan o paso ás instancias políticas sin eles estaren, en cambio, sometidos absolutamente ninguna caste de control, nin político e moito menos aínda democrático no sentido propio da palabra. Entón, nese contexto, é a cidadanía que ten que recuperar o protagonismo, porque non valen as bellas fórmulas. E ese protagonismo significa construir, e construir incluso instrumentos políticos da cidadanía. Os instrumentos políticos normalmente son os partidos, pero esta vez o que é necesario máis que constituir novos partidos, hai que construir un movemento máis que partidos. O movemento é un movemento da cidadanía, pero é un movemento político, con ideoloxías, con programas que representan aos distintos sectores e, a ser posibles, artellados para unha maioría social. E eses movementos teñen que dotarse de instrumentos, ferramentas políticas, os aparatos políticos, pero que ferramentas do movimento, mentras que os partidos normalmente están concebidos como algo que operan de tracción dos cidadáns, de partidos guía ou de instrumentos que crean, elaboran iniciativas ideolóxico-políticas e programas políticos e que arrecadan a quiescencia dos cidadáns mediante os procesos electorais para seren representantes deles. O proceso ten que ser ao revés e por iso insisto na necesidade de que sexa concebido como un momento máxime cando se trata dun país como noso, dunha sociedade como a galega, onde un pobo que é un pobo constituído en nación sen Estado e que, polo tanto, a cuestión nacional é clave, polo tanto, aínda máis necesario o exercicio da soberanía popular, primeiro lugar, para conquerir que a soberanía nacional do pobo como nación teña realidade e eficacia na vehiculización da política. E esas dúas cousas combinadas dan lugar, polo tanto, á necesidade dun amplio movimento da maioría social nun país como Galiza sobre dous eixos axiales. Por unha banda, a identidade do pobo galego como suxeto de dereito, polo tanto, a cuestión nacional, e, por outra banda, a defensa da maioría social esmagada por unhas institucións que non nos representan e detrás delas e por riba delas por esa plutocracia, eses inmensos modelos que fan que os gobernos gobernen contra os cidadáns a todos os niveis e en todas as instancias. Si temos en conta o fenómeno da desafección crecente da cidadanía respecto da maneira en que se fai a política, dos instrumentos convencionais até agora para vehiculizar a política nas institucións, e o contextualizamos dentro do que é a patoloxía da nosa sociedade, a nosa identidade non recoñecida, os dereitos nacionais como algo esencial para que todos os grupos sociais podan ter un espazo político
onde se realice a dinámica sociopolítica, se temos en conta eso, entón resulta que hai unha cuestión clave, que cualquier alternativa que se formule nova sobre eses dous eixos, maioría social e cuestión de identidade propia e dereitos nacionais, ten que ter en conta de que maneira pode captar precisamente a reincorporación, a participación política de toda esa ciudadanía que xa non cree na política, a máis desafecta. Por exemplo, como movimentos indignados ou outros fenómenos e procesos análogos, ou da xente que está protestando pero que está dicindo que realmente non lle funcionan as cousas, dende os estafados pola problemática e a deriva da cuestión das caixas de aforros, a entidades financeiras, as hipotecas, etc., até os dereitos en canto a servicios sociais, servicios públicos, ensino, ou a cuestión do propio signos de identidade, o idioma, etc., etc. Bueno, pois todos os que son conxuntos de cidadanía, especialmente máis mozos ou novos, pero non só, que están desencantados, que están desencolgados, para que podan, a clave que podan participar, e, polo tanto, o plantexamento ten que ser un plantexamento absolutamente novo no deseño e nas formas de participación da cidadanía, porque senón non hai maneira de reengancharlos. E se non se consigue reengancharlos, entón estaremos movendo nun espacio socioelectoral, por exemplo, que será o mesmo de antes, mentre que, de outra maneira, abres unha porta pola que cambia completamente a correlación de forzas, incluso respecto das forzas dominantes, e moi especialmente respecto da organizacións da ultradereita española, ultramontana, representada polo Partido Popular e a súa maneira de gobernar contra os cidadáns. De aí que esas fórmulas, eses deseños, teñan unha enorme importancia na dirección que acabo de indicar, para captar, que sexan atraíntes, que abran as portas para que os cidadáns se sintan protagonistas e participen efectivamente na construción da nova alternativa, tanto en canto ao deseño organizativo como en canto aos contidos ideolóxicos, políticos, claves e programáticos. E sempre coa idea de que ten que dar resposta á gran maioría social, que é diversa, que abrangue tratos moi diversos da sociedade, pero que esa maioría social está sendo absolutamente esmagada, soballada por eses grandes poderes concentrados nas institucións ou a través das institucións polos poderes económicos e financieros hegemónicos. Eu penso que deben ter os centros de gravedade en dúas cuestións ás que xa me referín. Por unha banda, a obtención, o exercicio da soberanía democrática e popular, da soberanía do povo galego, en canto povo e, polo tanto, en canto suxeto político, é dicir, como nación. Eso é o que se expresa dunha forma afectiva e de imaginario colectivo a través do galeguismo, pero que políticamente se traduce en términos de nacionalismo. E, por outra banda, a esquerda, pero a esquerda non entendida como unha especie de combinado de rótulos que a súa vez representen idearios dos que se foron formando ao longo do século pasado a partir da esquerda propiamente dita, por tanto, das dúas grandes correntes, do marxismo por unha banda e dos movimentos libertarios ou anarquistas por outra banda, non? Quero dicir, non se trata de facer unha especie de combinado de marxismo, leninismo, trotskismo, maoísmo, anarquismo ou que queirades, non? Trátase de que a esquerda sexa a concepción que permite neste momento pois dar resposta que defenda o benestar e os dereitos e liberdades da gran maioría social. Para min ese é o que é hoxe a síntese dunha formulación de esquerda. Eso traducido en términos programáticos non son eu quen para decir cales serían os elementos programáticos básicos, pero algunhas cousas están moi claras. Por unha banda, os dereitos en canto ás liberdades cívicas, en canto ás liberdades, por exemplo, de manifestación, de reunión, as liberdades sindicales, as dereitos laborais, os dereitos de servicios sociais, os servicios públicos, o que elementos do que foi o welfare state no seu momento, pero, sobre todo, a recuperación do espazo público, a recuperación, polo tanto, do que é a noción de servicio público, por exemplo, coa recuperación de reversión ao sector público de todo o que foi
deixado mediante concesións de servicios de augas, a enerxía, a redes viarias, etcétera, etcétera, e logo todo o contingente das cuestións que teñen relación coa identidade nacional, a cultura, o idioma, o ensino, o patrimonio histórico e artístico, o patrimonio natural, que é fundamental, é un eixo de coordenadas fundamental, todo o que é a recuperación de formas e modelos de interacción cos ecosistemas que non os destruen, senón ao contrario, e finalmente, pois, si queredes decirlo así, a propia expresión do dereito da radical, do exercicio da identidade propia. Para min, estas son algunhas das liñas mestras para elaborar unha alternativa programática, pero é só un esbozo. Eu coido que a xulgar polo proceso tal como se foi desenvolvendo nos últimos meses, pola aceleración constante do proceso de promoción e constitución de asambleas locais e comarcais, que realmente en pouco tempo pois chegaron a perto do medio cento delas, e logo de daren o salto de pola iniciativa de las melas mesmas constituir unha coordinadora, de maneira que no canto de ser un arquipélago ou un mosaico de asambleas territorialmente ciscadas, sexa xa algo que está artellado a nivel nacional galego, e pola convocatoria, coa sinxeleza coa que se fixo, a maneira que se está traballando, a min pareceme que o día 14 vai ser un día que marca un fito histórico, porque efectivamente aparecerá pois toda unha organización moi flexible, moi descentralizada, de base asamblearia, de participación aberta, onde se incorporou moita xente desencantada, xente que estaba desmobilizada, e xa non estaba en ninguna reacción política, dentro deso, con as coordenadas clarísimas da cuestión de centro de gravidade na esquerda para a maioría social e da cuestión identitaria, pero sin ningún tipo de dogmatismos, e que ademais é un proceso que se fixo en moi breve tempo. Recordemos que o proceso de constitución do Bloque Nacionalista Galego no ano 82 desembocou na Asamblea de Riazor a finais de setembro, pero comezara a comezos de ano. Por lo tanto, foi bastante veloz. E ese proceso non remata, neste caso, no 14 de xullo, senón que eso sigue sendo un proceso aberto, incluso para aqueles contingentes e grupos que están na idea de algo novo tamén, pero que están con unha metodoloxía distinta e que sempre as portas están abertas, por tanto, o proceso todo conseguido vai convencido de que vai continuar sendo un proceso no que se ascriban moitos máis contingentes de cidadáns con visións non iguais, pero a diversidade é unha riqueza sempre que se ilvane e se artelle arredor do que se chama un proxecto común, polo tanto, os denominados comuns para unha maioría social. Eu coido que, polo tanto, a Asamblea do 14 de xullo vai nacer con moi boas perspectivas, non só inmediatas, sino perspectivas de que sexa algo que, ademais de poder facer frente a retos electorais próximos que podan haber, por exemplo, no ámbito estricto galego, pois que sexa algo que dure, que é importante, unha organización e unha alternativa que abranga a maioría social, polo menos potencialmente, e que sexa vista como referente mesmo por aqueles contingentes de cidadáns que non entenden claro a súa identificación cos contidos programáticos, e que dure durante un período longo, porque, ademais de ter que abordar a súa participación no proceso de creva democrática necesario co réxime actual, pois ten que ser un instrumento de avance no proxecto estratégico do povo galego, no proxecto estratégico do nacionalismo e do nacionalismo de esquerda en sentido amplo, nun período de decenios, e non só nunha fase conxuntural.